Que tal? Moi boa noite, un saúdo dende a televisión local de As Pontes, os servizos informativos nos que arrancamos falando hoxe, neste 4 de febreiro, por certo, Día Internacional de Loita contra o Cancro, que evidentemente nos sumamos e do que mañá daremos conta das actividades que organiza a entidade local, que apostaron por desestacionalizar. O dito, hoxe comezamos falando de sesión plenaria. Tivemos sesión plenaria extraordinaria para aprobar as obras do post-2026. O Pleno do Concello das Pontes aprobou o listado de obras que se van a acometer con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para este exercizo e que suporán a inversión próxima aos 1,4 millóns de euros. A maioría desta contía vai se destinar ao financiamento de gasto corrente municipal co obxectivo de reforzar os servizos públicos básicos, aínda que tamén se van realizar un total de 8 obras en distintos puntos do casco urbano das parroquias. A proposta non acadaba o val do Grupo Municipal do BNG, que alegaba que había proxectos caducados sen garantías de que algún se fosen executar, mentres que o Partido Popular optou pola abstención, male non estar de acordo cos plantexamentos do Grupo de Goberno. De feito, o Executivo local defendía que estes proxectos propostos teñen como fin manter en condicións axeitadas as infraestructuras existentes e reducir custos futuros en reparacións. Entre as actuacións previstas inclúense a renovación de pavimentos e mobiliario urbano na Avenida das Campeiras, cun investimento de 169.000 euros, a mellora de servizos e pavimentos na Avenida de Lugo, entre os números 21 e 45, cun orzamento de 166.000 euros, a mellora de pavimentación e servizos na Avenida de Vilalba, cun investimento de 337.000 euros, e ademais tamén se inclúe a reparación e mellora do firme en Gondré e o Castro por 55.000 euros, a pavimentación da pista do Bidueiro ata o cruce do Caxete, cun orzamento de 4.200 euros, ou a reposición de servizos e pavimentos na Avenida da Habana nun novo tramo por valor de 287.000 euros. Completan o listado de obras a mellora de servizos e pavimentos na Rúa Presa da Lende, valorada en 240.000 euros, e a segunda fase da mellora de servizos e pavimentos na Rúa da Balsa, orzamentada en case 120.000 euros. As Pontes finalmente vai ter o lugar que reclamaba, o lugar que merece nas axudas da transición xusta, unhas axudas que chegan dende Europa e que xestiona a Xunta de Galicia e coas que no reparto inicial non estaba de acordo co Concello das Pontes. Logo de que contáramos xa como quedaban esas axudas, agora toca que do Concello se consiga que veña ata aquí o IGAPE a explicárnoslas para que todos e todas podamos acollernos a esa vantaxe competitiva que terá a inversión na nosa vila. As novas bases dos fondos de transición xusta xa están publicadas no Diario Oficial de Galicia. Dende o pasado venres xa coñecemos os requisitos a cumprir para poder optar a esas axudas europeas dotadas con 100 millóns de euros, onde todos aqueles proxectos que se instalen nas Pontes ou Cerceda van ser destinatarios do 50% destas axudas tras as reivindicacións dos dous municipios ante a Xunta de Galicia para que se recoñecese que son estas zonas as máis perxudicadas polo peche das centrais térmicas de Meirama de Endesa. Un cambio de destino do que onte nos estudos falaba o alcalde das Pontes. Valentín González Formoso volvía a reivindicar que estes fondos tiñan que ir aos concellos directamente afectados polos peches que sufriron nos seus territorios e daba conta das negociacións e acordos acadados coa propia Xunta de Galicia e Consellería de Industria para lograr esta discriminación positiva. O Goberno autonómico pode decidir a que zonas o destina, se a toda a provincia, que é o ámbito máximo, ou unha zona determinada dentro da provincia. Nun primeiro momento, a Xunta de Galicia decidiu convocar para toda a provincia o destino desos 100 millóns de euros para a recuperación económica e, digamos, que apoiar inversións empresariais nesas zonas, non? O cal nos parecía injusto. Había un acordo previo co anterior presidente da Xunta de Galicia e o seu conselleiro de Economía, no que, lóxicamente, lle iban a dar prioridade ás zonas das Pontes e Cerceda, ás zonas de transición, ás zonas onde había un impacto claro polo peche das centrais térmicas, non? E o xusto, nosotros xeneramos esos recursos por ter o peche da central térmica e nosotros temos que ter un beneficio específico, especial, respecto a outros concellos que non teñen ningún impacto polo peche dunha central. Tal e como explicou o primeiro dil, tanto as Pontes como Cerceda reclamaron nos tribunais a paralización cautelar do reparto previsto por considerar que discriminaba precisamente as zonas máis afectadas polo peche das térmicas e que facía extensivas estas axudas a todo tipo de empresas que se instalasen na provincia. Un criterio inxusto, en verbas de Formoso, que afortunadamente con diálogo e negociación se lograba mudar. De feito, agora as Pontes e Cerceda contan con 40 millóns de euros cada unha para poñer en marcha novos proxectos, unhas axudas do máis interesantes e que nuns días se van dar a coñecer ás persoas precisamente que desexen poñer un negocio en marcha aquí na nosa vila, damando unha xornada que vai impartir o IGAPE. Sí, por unha parte, as grandes empresas que xa teñen, digamos, de alguma maneira,
en marcha proxectos aquí nas Pontes que estaban pendientes destas axudas, e, por tanto, estas xa teñen, digamos, que un acceso masticado e traducido das propias liñas de axuda, pero, por outra parte, xa no que vai de semana xa dúas empresas se dirixiron a nos para coñecer como eran esas liñas de axuda e, por tanto, esta mesma mañá tivemos contacto co IGAPE, que pertence á Consellería de Economía e Industria, para ver si podían vir ás Pontes de forma inmediata a explicar polo miúdo as liñas de axuda e, digamos, que resolver todas as dúbidas que poda ter calquer empresario ou empresaria que pretenda aproveitar as axudas para implantarse na nosa vila. Por tanto, nos próximos días vamos a ter esa xornada técnica e práctica para que se disipen todas as posibles dúbidas. González Formoso quixo agradecer o talante e compromiso da Xunta de Galicia, en especial da Consellería de Industria e a súa titular María Jesús Lorenzana, e volvía a recalcar que é de xustiza que estas axudas europeas procedentes da descarbonización rematen precisamente neses territorios que máis sufriron económicamente os dictámenes europeos. Arrancou xa o centro de A Fusqueña, no que As Pontes é un dos 7 socios e de momento toca formarse. A xente que quere formar parte dese centro de transformación está a formarse neste día. Son 20 persoas as que están a participar dos cursos. O Centro Comarcal de Transformación A Fusqueña, ubicado en Moeche, segue sendo referente para as pequenas explotacións da comarca en todo relacionado co envasado de horta, froita, zumes e mel. 7 concellos, entre eles As Pontes, están detrás deste Centro de Transformación Agroalimentario, xa que tamén Moeche, Cerdido, San Sadurniño, Valdoviño, Cedeira e Narón forman parte do proxecto, que aposta principalmente pola formación periódica e reciclaxe para que os seus asociados e asociadas estén sempre ao día das novas técnicas. Así as cousas nestes días, 120 produtores están a participar nun curso para usar as instalacións da Fusqueña e onde é posible elaborar produtos como envasados de froita, horta e mel, ademais de ofrecer capacitación técnica aos usuarios. A Fusqueña aspira a converterse nun pouso de dinamización económica baseado na transformación de excedentes de máxima calidade. Ademais de tecnoloxía, tamén ofrecerá asesoramento nos procesos de transformación e o aval sanitario e de trazabilidade para a súa posterior comercialización. Segue adiante a ampla e variada oferta da aula CEMIT. Non paran porque hoxe remataba un dos cursos e mañá xa empeza outro. A aula CEMIT de Introdución ás Novas Tecnoloxías volverá a abrir as súas portas nas tardes de mañá xoves e tamén o venres, damando unha nova actividade formativa. Nesta ocasión, o obxectivo é achegar ás familias, tanto aos proxenitores como ao público xuvenil, as mellores ferramentas e directrices para facer un uso axeitado e seguro da inteligencia artificial. Aplicacións como ChatGPT, Siri, Alexa, Gemini, DeepSeek ou Grok xon xa parte do noso día a día e poden ser tan útiles como perigosas, polo que o mellor é coñecelas e poder empregalas dun xeito seguro. De aí que se apostase dentro do Concello por ofrecer este taller teórico práctico e que terá 8 horas de duración. Tanto mañá como ao venres, todo aquel veciño ou veciña que se anima a participar previa inscripción poderá tomar nota dos principais pros e contras deste tipo de tecnoloxía, de como se pode facer un uso seguro da mesma e, sobre todo, de como fomentar ese comportamento responsable e consentido entre os nosos fillos e fillas. O curso dividirase en 2 sesións de 4 horas cada unha que se van desenvolver na aula CEMIT do Soto da Casa do Peso entre as 4:30 e as 8:30 do serán. E a inscripción é de balde, tendo tan só que telefonar ao 640 813 790 ou ben anotarse na páxina da propia aula CEMIT no enderezo electrónico cemit.xunta.gal. Mañá xoves, mañá toca por tanto xoves na Biblia, damos conta da visita de Pablísimo e o seu espectáculo Mans. A Biblioteca Municipal ten entre o público máis novo os seus usuarios e usuarias máis fideis, un sector o que coidan cada semana non só da man de presentacións de libros infantís, actividades do máis variopintas ou propostas como o reto lector. Tamén grazas aos xoves na Biblio, semana tras semana, estes pequenos lectores e lectoras poden desfrutar de contacontos, espectáculos musicais, monicreques ou obradoiros artísticos, e sempre con éxito garantido. Así, para a xornada de mañá, a proposta de seguro que vai ser novamente todo un acerto, porque tamén chega dun vello coñecido como é Pablísimo, o alter ego do artista multidisciplinar Pablo Sánchez, e que xa no seu día enfeitizou a grandes e pequenos con propostas como Coa Bicibai ou o Arquivo do Chivo. Nesta ocasión presentan As Pontes Mans, un espectáculo que mestura teatro, contos, narración oral e monicreques, da man de varias historias nas que precisamente os protagonistas cobran vida con sombras chinesas, un par de luvas e, por suposto, coas mans. A función, dirixida a maiores de 3 anos, arrincará ás 6 da tarde, como sempre no escenario da Casa do Peso, con entrada libre ata completar aforo.
Nova presentación dun libro en Aspontes, desta vez dun veciño de Vilalba, pero que iba aquí en Aspontes, de Benigno Durán, ben coñecido da xente que participa das actividades da biblioteca. Vai no presentar na propia biblioteca, pero agardamos ata o sábado. A Biblioteca Ribera Rouco abrirá este sábado as súas portas para acoller nova presentación literaria e tamén cun escritor veciño como protagonista que xa coñece este escenario. Falamos de Benigno Durán, un vilalbés residente nas Pontes que ven de sacar á luz a súa segunda novela, La sombra de la amenaza. Tras estrearse co thriller Guardián no 2024, Durán regresa á actualidade literaria da man do mesmo xénero, coa mesma editorial Loto Azul e tamén con un escenario ben coñecido porque as paisaxes da súa terra xa natal volven a agochar diferentes crimes e misterios, ao igual que na súa ópera prima. La sombra de la amenaza está protagonizada por un xornalista e un axente de policía que tratarán de aclarar o que conecta unha serie de asasinatos co descubrimento dun xacemento arqueolóxico que ata agora ninguén quería investigar. Unha historia de intriga e de loita contra o pasado que poderemos descubrir este sábado día 7 ás 12 do mediodía na Biblioteca Ribera Rouco. As festas do Poado camiñan cara a esa celebración en maio. Hai que seguir recaudando e faise a traverso da participación popular, que mellor xeito que cunha cea baile. A Comisión de Festexos do Poao das Veigas está do máis traballadora coa fin de recuperar unha cita xa clásica do noso pasado e que o vindeiro mes de maio volverá a converter en epicentro da diversión o barrio Pontes. Xa lles falamos de que teñen en marcha un certame fotográfico e agora están a preparar unha cea baile para recadar fondos cos que respaldar estas festas. De feito, teñen data xa para esta convocatoria que se vai celebrar o día 20 de marzo no Lar de Endesa dende as 9 da noite. O programa arrincará cunha cea composta por empanada, caldo, costela, grella e tenreira, postre, café e bebidas, a que seguirá un baile ata madrugada coa música do dúo Venus e dun DJ. O prezo por participante de 35 euros para adultos e 15 para menores de 11 anos e habilitáronse un total de 240 tickets que xa se poden mercar mediante a propia Comisión de Festexos no 676-657-182 no establecemento Casa Candelaria ou ben no Lar de Endesa ata o día 10 de marzo como data límite. Temos propostas para toda a semana que ven, ata 3 concertos, algún deles mesmo dobre, por parte da Escola de Música, con diferentes audicións. A Escola de Música da Banda Cultural Recreativa vai celebrar o Entroido por todo o alto non só da man de carautas ou disfraces, porque xa están a preparar diferentes audicións do seu alumnado coa fin de montar unha boa festa. Así, para a semana que ven e durante 4 días, veciños e familiares teremos a oportunidade de desfrutar de diferentes audicións cos alumnos e alumnas da escola como protagonistas e que non só van servir para comprobar a súa evolución musical, senón tamén para desfrutar dun momento de ocio. Todos os recitais vanse realizar, como é habitual, na antiga Biblioteca de Monte Caxado e arrincarán o luns día 9 ás 7:30 cos estudantes de clarinete, bombardino e tamén coro. Xa para o mércores día 11 e tamén ás 7:30 teremos os alumnos e alumnas das modalidades de trombón e percusión. E os xoves, repetindo horario, contaremos coa mestría dos estudantes de oboe, frauta e trompeta. Como peche para o venres 13 haberá dobre función. Ás 7 da man dos alumnos e alumnas de clarinete e trompa e xa ás 8 cos estudantes de saxo. E a cantante pontesa Sabela segue a ver recoñecida a súa traxectoria. Desta vez é candidata aos premios Mestre Mateo polo seu videoclip. Sabela Ramil suma novo recoñecemento á súa carreira musical porque ven de ser nominada aos premios Mestre Mateo na categoría de mellor videoclip de 2025 por Non cho podo dar e que cada ano concede a Academia Galega do Audiovisual. A vogalista comparte a nominación con artistas como as fillas de Casandra e o seu vídeo Hibernarse, O ferido de Oxuán e Ontes fun moi malo de Grande Amore, tras superar unha primeira selección con ata 40 propostas musicais con grandes figuras da música galega como Lucía Pérez, Mondra, Ortiga, a Banda da Loba ou os Satélites, entre outros, e que quedaron fora da candidatura final a estes premios. En Non cho podo dar, Sabela conta coa colabora tamén da exintegrante da Operación Triunfo María Escarmiento mediante unha historia na que se plasma a lenda da serie da Maruxaina. Unha aposta visual do máis elaborada, rodada no Concello do Cervo e con sons electrónicos entre experimentais e íntimos que retratan con imaxes o que é o propio contido da canción, na que se reflexiona sobre o amor e o porqué este non ten que pregarse a xuizos externos. Quixete besar unha vez máis cumprese a profecía. Non te podo dar. Non te podo dar. Non te podo dar. Non te podo dar.
como una sirena que se cansó de cantar. Si te enredas en mi pelo, tendrás todo, marinero. Sinceramente, solo te quiero avisar, nada contracorriente. Ponle diques al mar. Siempre estuve marcada por esta rebeldía que no me deja estar atrapada en los brazos de quien lo pedía. Pero no quiero marchar. Se para repetir, quiero volver a aquel día que me quixete besar unha vez máis, cúmprese a profecía. Non che podo dar forma parte do último EP da pontesa Brillan chos olliños e do que xa coñecimos temas como Jaime I Love ou Campo Narai, pezas nas que Sabela aposta por visibilizar a vida rural, as lendas, os oficios e o entorno como fonte creativa. Agora tenemos que agardar ata o vindeiro 21 de marzo, cando en Lugo se celebra a edición número 24 destes galardóns, nunha cita que vai estar conducida pola actriz Trixa Fernández e o cómico Federico Pérez. Seguimos coa música, imos co dúo Merino, que veñen ata as Pontes, están á venda xa as entradas. En cousa de 3 semanas, novamente as portas do Auditorio Municipal Alobí abriránse para acoller un novo concerto. Nesta ocasión teremos a oportunidade de desfrutar na nosa vila do grupo madrileño Merino, un dúo integrado por Sandra Merino e Alex Gallego que en formato acústico van presentar as composicións que integran o seu terceiro traballo de estudo. Tratase del Bosque, unha viaxe a traverso das propias experiencias vitais de Sandra dende que era nena e ata o seu momento actual e que tamén van a acompañar, por suposto, por temas dos seus discos previos como Piel, Equilibrio e Humo. Y se me olvidaron todas las canciones tristes, se llenaron de color porque apareciste. Y se me olvidaron todas las canciones tristes, se llenaron de color. Hace algún tiempo que no recuerdo qué dolor me recorría por dentro, que no sé dónde están mis ganas de salir corriendo, que a veces creo que despegan mis piernas del suelo y vuelo muy, muy lejos porque apareciste. Y se me olvidaron todas las canciones tristes, se llenaron de color porque apareciste. Y se me olvidaron todas las canciones tristes porque apareciste, apareciste. Llevo el verano tatuado donde había cicatrices. Déjame decirte algo, ya no quiero irme porque apareciste. A xira de Merino fará parada na nosa vila o día 27. As 8:30 serán e as localidades xa se poden adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es a un prezo de 10 euros máis gastos de xestión, ademais do mesmo día do concerto, na billeteira do Alobí, unha hora antes do seu inicio. E rematamos cunha cita no circuito de Cars, por tanto, desta vez sí, ocupada polos propios Cars. Ni máis ni menos que o Campeonato Galego arranca aquí en As Pontes, en todas as categorías e modalidades. O circuito municipal das Pontes vai ser esta fin de semana dunha das grandes citas galegas da velocidade e que o Campeonato Autonómico de Karting inaugurarase na nosa vila da man do Trofeo Concello das Pontes Xunta de Galicia. Así as cousas, a nosa vila colleu sábado e domingo a primeira proba deste ano puntuable para o Campeonato Galego en a que se registraron preto de 120 inscritos entre as 9 categorías que se van disputar durante a fin de semana.
De feito, xa venres teremos os primeiros adestramentos libres, dende as 12 da mañá e ata as 6:30 da tarde. Para o sábado, chegan os primeiros trofeos en xogo, neste caso coas categorías pre-rookie, que a primeira hora poderán realizar algúns adestramentos libres. Xa ás 2:15 arrincará a primeira manga puntuable, que constará de 5 voltas ao circuito, e dende as 2:30 teremos a segunda manga puntuable, tamén con 5 voltas por diante. A entrega de premios desta primeira xornada vai ter lugar ás 3:15, para que xa á tarde o circuito quede libre e que así o resto de categorías realicen os seus adestramentos. O domingo poránse en xogo os títulos das categorías principais, iso sí, dende as 12:10, xa que previamente desenvolveránse adestramentos cronometrados. Os encargados de abrir a competición serán os inscritos na escola IRT, seguidamente terán lugar as carreiras Junior, Senior, KZ, Mini e Rookies. A segunda tanda de carreiras puntuables está prevista para 1:30 da tarde, coa mesma orde, mentres que a entrega de trofeos terá lugar ás 3:30. Foi todo por hoxe, así chegábamos ao Ecuador da semana, e mércores 4 de febreiro, mañá e xoves. Esta é a televisión pública local, por tanto, aquí mañá volveremos co Servizo Público de Informarvos. Contamos con todos e con todas. Deica mañá, grazas, boa noite e bo descanso.